José Manuel Rei Varela reafirmou o compromiso do seu departamento coas asociacións que traballan en prol da inclusión das persoas con discapacidade. É o caso de Amicos, que conta cun centro ocupacional en Ribeira e unha residencia en Boiro, ofrecendo cobertura a usuarios de toda a comarca. Daí o importante esforzo inversor da Xunta, que este ano destina 730.000 euros para manter o número de prazas concertadas nos seus centros, que dende o ano pasado acadou a 60. En Amicos conseguimos aumentar lixeiramente o número de prazas concertadas pola Administración e o noso desexo é que ese camiño de colaboración entre Amicos e o Goberno da Xunta de Galicia continúe no futuro. Por eso teremos hoxe unha reunión técnica a directora xeral e máis eu precisamente para plasmar como podemos seguir colaborando e incrementando a nosa colaboración con esta entidade. Neste ano xa temos investimentos pechados por importe de 730.000 euros, pero tendo en conta que, como decía a presidenta de Amicos, as necesidades están repuntando, nos temos que seguir incrementando recursos. Na visita realizada esta mañá ás instalacións de Oleiros, en Ribeira, Rei Varela coñeceu un pouco máis de preto as unidades educativas e de atención temperá. Ademais de achegarlle parte da súa actividade, os representantes da entidade aproveitaron para solicitarlle novos investimentos que lles permitan ampliar servizos e cobertura. Pode ser unha boa para que veñan conocer Amigos e para que vexan o que se traballa. E, bueno, non teño outra cousa que pedirlle que así que nos boten unha má, que nos axuden. Na súa visita, o conselleiro estivo acompañado polo alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, quen se comprometeu a acompañar o investimento da Xunta coas achegas municipais para garantir así o bo funcionamento destes centros, que desempeñan un labor fundamental de atención ás persoas e apoio ás familias. O esforzo é conxunto, non? Porque, como decía o señor conselleiro, o feito de incrementar o número de horas nun 40%, o feito de incrementar en 150.000 euros a súa participación, ao final o que leva que a participación do Concello tamén se incrementa, que estemos falando de 100.000 euros prácticamente máis do que viñamos gastando. Tamén se achegaron ata o centro de Oleiros a directora xeral de Maiores e Persoas con Discapacidade, Fabiola García, e a concelleira de Servizos Sociais de Ribeira, Esther Patiño.